Entre os viaxeiros quedaba algunha persoa despistada. A ver si no tengo ningún corte, pero no lo sé muy bien cómo está la cosa. Hay muchos cortes. Pero a maioría estaba informada dos cambios. Ata o 25 de xuño deixan de circular os trens rexionais que conectan a Coruña e Vigo-Guixar e tampouco funcionarán os servizos de media distancia con Lugo e Ferrol. A alternativa que ofrece Renfe é o autobús ata Santiago pros usuarios da liña do Eixo Atlántico e ata Betanzos pros demais. Nos dous casos, os transbordos por estrada aumentarán a duración das viaxes. Pasa de media hora a unha, non é tan grave tampouco, pero digamos que unha época transitoria mentras non rematan estas obras e, bueno, esperando que rematen pronto e que despois todo funcione con normalidade. Son contratempos que asumen con resignación, igual que o caos de tráfico que se repite nas horas punta desde que entrou en funcionamento a estación provisional coruñesa. Un caos que agora se agrava porque xa non se permite a entrada de coches particulares na terminal ferroviaria. Eu como a mí que xa vos pou velliño, pois é un pouco fastidiado. Xéranse un montón de colas e demais porque todos os coches que veñen a traer ou a buscar xente. Espero que acabe pronto porque non son eu sola, hai moita xente que o di. A partir do 26 de xuño, as probas das vías ferroviarias da futura intermodal obrigarán a interromper toda a circulación de trens durante 15 días. Ata o 10 de xullo, a estación coruñesa estará pechada.